Benvidas e benvidos a Soltando Estacha, o magazín semanal da Liga Galega de Trañeiras, Trofeo Xunta de Galicia. Estamos en Narón, cos remeiros do club local preparándose para a única regata que se disputou durante a pasada fin de semana. Segunda edición da bandeira Cidade de Narón, cuarta xornada da Liga B, e que se celebrou o sábado cunha baixa de última hora. Castropol non se desplazou a Ría de Ferrol por precaución, despois de que xurdira un gromo da COVID-19 na localidade asturiana onde ten a súa sede a traiñeira da Ría del Eo. Así pois, as 5 embarcacións que compareceron sobre a auga mediron forzas baixo formato de contra o reloxo. A primeira en tomar a saída foi a formación anfitrioa, Narón, seguindo de abaixo arriba a orde da clasificación xeral. A continuación entrou en liza Chapela. 4 longos tiña que remar cada equipo e Cesantes poníase en marcha nesta pugna por marcar o mellor tempo. Era unha das candidatas á vitoria tras asinar 2 segundos postos na anterior fin de semana. Comezaba a correr o cronómetro para Salgado Perillo. Os de Oleiros chegaban a esta cita ocupando a segunda praza na xeral. 6 puntos separábanos na táboa da líder, de Puebla, que arrancaba coa ambición de prolongar o seu pleno de vitorias. 3 de 3 ata o momento. Para os da Pobra e Narón buscaban o cuarto triunfo consecutivo. Primeiro longo para Carmela, que se cruzaba con Narón. Os locais ían na búsqueda da segunda virada. Non fora boa a referencia do primeiro parcial, pero no ecuador da regata ían sair do fondo da táboa. Tempo de 10 minutos e 45 segundos. Manobra completada polos de Ferrolterra. E outra vez todos a remar. No duelo establecido polo cuarto posto na enseada da Gándara, Chapela ia perdendo forza. Os da Arealonga non foron quen de manter o ritmo do primeiro longo e no segundo caían a quinta praza, superando en 4 segundos o crono dos anfitrións. Camiño de situarse coa mellor referencia ían os seus veciños de Cesantes. O seu rexistro na segunda bolla ia rebaixar en 8 segundos o tempo de Narón. Os redondeláns chegaban esta xornada empatados con Castropol na terceira praza xeral e buscaban sair de Ferrolterra no segundo posto. Para iso necesitaban bater a Salgado Perillo e o cara a cara estaba sendo do máis igualado. Mesmo tempo no primeiro longo e nos segundos de Oleiros perdían 3 segundos respecto a Cesantes. Estabas a mover todo en pequenas marxes de tempo. Ataque Puebla confirmou que a lanzada pola vitoria. 10-24 para os do Barbanza, e dicir, metíanlle unha dentada de 13 segundos o rexistro de Cesantes. Marxe moi amplo para afrontar con tranquilidade a segunda parte da regata. E xa no treito final atopábase Narón. Exprimíanse o máximo os locais que este ano regresaron á Liga Galega de Trañeiras. En xogo estaban os puntos da cuarta praza con Chapela e o obxectivo de cando menos igualar aos da Arealonga na xeral. Tempo final para os anfitrións, 21 minutos e 45 segundos. E fíxense como chegaron ao límite os remeiros naroneses. A segunda embarcación en cruzar a liña de meta tiña que ser Chapela, pero os de Redondela ian cometer un erro de bulto. Equivocárose e entraron polo lado da bolla que non era. Frustración total nos remeiros da Arealonga cando se decataron do acontecido, e por ese despiste quedaban fora da regata. Últimos metros para Cesantes, que na referencia á terceira virada ampliara un segundo a súa diferenza sobre Salgado Perillo. Na meta, os redondeláns detiñan o reloxo en 21-24, situándose por un sintres na primeira posición. Salgado Perillo asinou un último parcial mellor co de Cesantes, pero os de Oleiros non lles ia bastar para desbancar aos de Redondela. Quedáronse a 2 segundos e polo tanto ían ser terceiros nesta regata, porque o mellor tempo ia establecelo Puebla. A embarcación que lidera esta Liga B non deixou de ir a máis e fíxose co seu cuarto triunfo consecutivo. Esforzo de 21 minutos e 4 segundos para os gañadores, mellorando en 20 segundos a marca de Cesantes. Camisola de líderes, unha xornada máis para os da Carmela e o seu patrón, que tamén recibía a bandeira Cidade de Narón. Ledicia do conxunto que ata o momento estáse amosando intratable
que suma un póker de triunfos. Foi a mellor regata desta tempada, que remamos mellor, acoplámonos moito mellor, bueno, o barco funcionou, os 4 largos, moi ben. Aínda parece que non enganchamos un campo sin un vento de costado que nos fastidia un pouco o balance, pero espectacular, moi ben, vamos a mellor, as sensacións, bueno, de 10. Foi un día complicado porque polo tema de ao final facer contrarreloj, a xente estaba un pouco nerviosa, pero bueno, ao final soupemos estar tranquilos e remamos bastante ben, aínda que desde aquí, desde terra, parecía que estaba bastante calma, hacia as bollas de fora soplaba un poquinho de lado e ao final foi unha regata bastante completa pola nosa parte. Remamos bastante mellor que outro día antes e había menos ola e remamos moito máis cómodos e se ve que o equipo empeza a ir mellor. Clasificación da bandeira: Cidade de Narón, primeira Puebla, segunda Cesantes, terceira Salgado Perillo, cuarta Narón. En a clasificación xeral, Puebla reforza o seu liderado, 24 puntos, 8 puntos máis que Cesantes, Salgado Perillo, que empatan na segunda posición, cuarta Castropol, de que non se esqueceron o resto de equipos. Estas mensaxes van dirixidas aos seus compañeiros asturianos. Un saúdo a todos e o máximo ánimo posible, que para a semana nos vemos todos e volve a estar todo, o importante é que estemos todos sans, competindo e pasando ben, disfrutando da Liga. Moito ánimo e que a verdad que dende a Liga e dende os clubes estamos facendo as cousas moi ben e ante calquera dúda, pois o mellor é facer o que fixeron eles, quedarse na casa e esperar a que teñan os resultados e nada, moito ánimo e para a semana espero que estean na seguinte regata. Moito ánimo e nada, a ver se poden estar na seguinte regata. Seguinte regata da Liga B, que terá lugar o sábado en Oleiros, compartindo cartel coa Liga Femenina, mentres que a Liga A do Trofeo Xunta de Galicia regresa o sábado en Bueu. Iván Silva González, do Club de Remo Cesantes. Amarillo. San Sebastián. Miami. Interestelar. Morat. No te veo. Mar. Messi. Baloncesto. Un libro. Chungo. No se me ocurre ninguno ahora mismo. The Walking Dead. Arroz. Instagram. El que está así, pensando, como si fuera pensando. Eso se corte. All that I had left to give, all the reasons I confront, you're my reason left to live. If that ain't enough, oh no. Este club sempre foi un club bastante humilde, sempre estuvemos aí, bueno, había anos que se agantaba a traíña e podía sair, outros anos era moito máis complicado, e bueno, desde hai xa uns aniños para cá, con esta nova directiva, nos mantemos na Liga A, estamos aí nunhas posicións bastante aceptables para nós. Considero que creo que os mellores anos están sendo estes últimos que estamos vivindo. Na historia anterior a 2015 temos que habitualmente os remeiros ou o equipo faltaba certa continuidade ao proxecto e os remeiros era que despuntaban ou que tiñan maior ambición tendían a ser captados por outros clubs. Entonces eu creo que o secreto está en que os rapaces están facendo eles mesmos o seu club, están facendo o seu proxecto de traíña, apostan polo que están vendo, pola progresión que está tendo
o club. O objetivo deste ano, en principio, nos era manter a tanda do ano pasado, que era a segunda tanda. Tuvemos bastantes baixas, o equipo debilitouse un pouco, pero temos xente moi nova. E claro, ahora estamos na tanda do honor. En principio, do ano pasado. Si somos capaces de estar aí toda a temporada, cojonudos. Despois de que poidamos dar un pasiño máis, benvido veña, pero o noso objetivo é estar aí hasta o final. Este ano tivemos 3 incorporacións novas e algunha reincorporación. Volvemos a retomar a Suso Piedras como patrón e sumamos a fichaxes de David Martínez, Iván Fandiño, co objetivo de intentar complementar e intentar completar máis o equipo, aparte coa intención de que aporten a veteranías, a que temos un equipo soben que as persoas que xa teñen un poquinho máis de bagaxe, de anos, son benvidas e necesarias neste caso. I've been having dreams, jumping on a trampoline, flipping in the air. Pois o remo en Bueu, que é algo que a xente non empezou a descubrir ata que, hai uns anos se ganou un campeonato de España de trainerillas, creo que foi en juveniles. A partir de aí foi cando se empezou a mirar un pouco e a saber que no club, que en Bueu había un club de remo. Pois agora sí que hai unha afición que, pequena, pero que sí que vai seguindo e vai sabendo o que é o remo. E o que nos dedicamos a intentar que dentro da localidade pois que os rapaces poidan participar dun deporte tradicional que ao mesmo tempo é exixente, como o remo. Creemos que se está traballando ben no sentido de que sí que temos unha canteira estable, temos rapaces e rapazas en todas as categorías, o cal, fai que estamos orgullosos de que temos unha presencia aparte no pobo, que era o que se buscaba, non? Aquí o que se está traballando é a base, sobre todo, para poder chegar arriba. Iso é fundamental. Se tes unha boa base, coa mesma escuela desde rapaces, pois van a chegar arriba pois mellorando e a traineira non o sinte. Non son xente que ten que vir de outros clubs e ter que volver a empezar cada ano. Aquí, desde abaixo de todo, pois, en un futuro esperemos que esa xente sea maior un día e que se chegamos ao máis alto nivel. As instalacións do clube levamos en obras xa un par de aniños, teríamos que aproveitar, me gustaría aproveitar e agradecer ao Concello o que se involucrou para axudar a conseguir que cambiaran a cubierta, botar o chan. Ainda nos falta a última fase de obras para deixar o club totalmente rematado e agora polo menos temos instalacións acordes ao que este deporte e o que este club. Tecarsa se sumou ao club no 2014, que foi cando o equipo conseguiu ascender a Liga A e dende aquela aquí nos quedamos, non? Entonces, Tecarsa é un significado especial porque supón o crecemento, afianzamento como un equipo de Liga A, como un equipo que está aí pelexando, intentando estar arriba, é un apoio que chega e aparte facilita que o club poida dar un paso deportivo, non? Somos capaces de xuntar mulleres para poder sacar traiñera, cojonudo, porque aquí canto máis ambiente haya, pois millor. Aquí o que se trata de vir a disfrutar do remo todos por igual, claro. There's a moment in your bones when the fire takes over. Blood is running, heart is pumping. Despedirme animando a todos os aeiros do remo a que sigan aí, tantos que lles gustaría estar este ano a pé de muelle, o mellor non están porque fan ben o mellor en non estalo, e que o mellor este programa de Soltando Estacha vai facer que se poida disfrutar de cerca, dentro dos nosos sofás, pero poidendo disfrutar como se estiveramos a pé de muelle. Quero me despedir un pouquinho tamén do programa Soltando Estacha, que facía falta que isto se implicaran un pouquiño e que realmente que se mire o que hai aquí en este deporte. Gracias pola vosa visita, dicir que as portas do club están abertas a calquera que se quera arrimar a practicar este deporte e a conocelo. Agradecer a Soltando Estacha darnos esta oportunidade de salir do programa.